primeira, como sempre, non sei se tes a todo o mundo a disposición, se o equipo físicamente está ben, tes algunha baixa. Sí, nada, en principio, pois a tónica predominante das últimas semanas, que de momento non se cae ninguén, nin por lesión, nin por sanción, entonces, bueno, voltamos teros a todos disponibles. Creo que as prediccións son boas para o sábado, por lo menos non vai chover. Despois do que vimos nas Somozas, será importante que se poda xogar no fútbol. Sí, nas Somozas e logo o día do Pontevedra tamén, ¿no? Que tamén foron unhas circunstancias que non son habituais, entonces sobre todo para recobrar o que traballamos, porque nesas dúas últimas semanas, pues bueno, por desgracia, este factor externo que é a climatoloxía, pues bueno, condicionou un poquinho bastante os partidos, sobre todo a semana pasada. Entonces, bueno, agardemos que este sábado, pues bueno, podamos ter un día normal para poder, pues bueno, desarrollar o que realmente traballamos durante a semana. Por as declaracións dos dous adestradores do remate de un empate a cero nas Somozas, parece que como co día que estaba, que o empate a ceros era o resultado máis lóxico, etc. Non queda pena de que o Compostela arriscara un poquinho máis, xa que está máis necesitado? Sí, pode ser arriscar, pero tamén me poño a analizar e agora mesmo co punto da Peñasport estaríamos moito máis tranquilos, é dicir, que a veces cando non podes gañar, porque as dificultades de gañar outro día eran moi grandes polas circunstancias, porque, bueno, se hai un factor que pode condicionar un partido e o vento, e outro día pois era moi complicado, entonces pode ser que ti podes ter a opinión de que se pode arriscar máis, pero bueno, o grupo ese empate o deu por bo dadas as circunstancias, os xogadores o deron por bo dadas as circunstancias, entonces fomos quen de non cometer erros, que era do que se trataba, de non cometer erros que se aproveitara o rival, en eso estuvemos ben. Que pasa? Que ahora todos sabemos que ese punto hai que facelo o sábado, fundamental para nós, entonces, bueno, podemos arriscar un pouco máis, pode ser que sí, pero eso non nos iba a garantizar conseguir os 3 puntos, porque a situación era moi complicada, moi adversa, e ao final, pois mira, ahora temos que pasar páxina e ese punto, pois, dalo por bo coa posibilidade de conseguir 3 o próximo sábado. Os de abaixo, hai algúns equipos que están puntuando, están gañando, xa o decías a semana pasada, vai ser cumprindo, non? Sí, está claro, os equipos de abaixo van a sumar puntos. Nos, lógicamente, viñamos dun déficit de puntos importante, de 7-8 puntos de diferencia, e lógicamente a semana que non gañes, todo o que sea puntuar os demais, pois bueno, pasa unha xornada máis e non reduces distancia, entonces, bueno, estamos vendo que o Astorga últimamente está facendo moitos puntos, o Celta volve a gañar, o Arandina prácticamente escapou xa da queima nas últimas xornadas, o Valladolid B sigue sumando. Bueno, son situacións que son complicadas, pero bueno, temos que convivir con elas de aquí ao final. Sabemos que hasta a xornada 38 vamos a estar na mesma tesitura e temos que convivir con eso. A dificultade sabemos que é grande e que calquera error noso pode provocar que a diferencia volva a aumentar, pero bueno, temos que ser constantes e chegar a xornada 38 con posibilidades. Eso ten que ser o objetivo. Valladolid B, ademais do próximo rival de importancia dos puntos para vos, é un rival directo pola permanencia tamén. Si gañamos, lógicamente sí. O sea, ahora mismo nos leva 7 puntos, penso que é unha distancia importante porque son 3 partidos, é unha distancia importante, pero si ganamos, lógicamente os metemos na pelecha. Nos podríamos a 4 puntos, non sei que pasaría co Golaveras, dependerá do resultado, entonces lógicamente a nos interesa que cantos máis equipos estemos metidos na pelea, pois mellor para todos, non xogarse ese posto de salvación ou ese posto de promoción entre 5 equipos, entre 6 equipos. Si somos capaces de meter a 7, 8 equipos, pois mira, penso que nos pode beneficiar a todos os equipos que estamos aí abaixo, e lógicamente o Valladolid é un rival que sí, nas últimas jornadas escapou un pouquiño, pero si ganamos, penso que o poñemos outra vez aí a tiro de pedra. Falanos do Valladolid, que supoño que bastante analizado, é un equipo diferente na súa casa, porque creo que xogan en sintético, nun campo así moi frío e tal, e fora, xoga sempre igual, como é? Sí, sobre todo fora da casa últimamente está coeditando por resultados. É un equipo que na primeira volta fora da casa fixo moi poucos puntos, era un equipo que lle custaba, que deixaba moitos espacios, pero nas últimas jornadas fora da casa está se sentindo máis cómodo. Gañou en León, un campo difícil, ganou en Guijuelo, outro campo complicado, parte con unha diferencia clara. Entón é un equipo que últimamente se volveu un poquinho máis defensivo a nivel de visitante,
E un equipo que contraataca moi ben, ten xente moi rápida nas bandas, tanto Toni como José, son xogadores importantes en canto a velocidade, en canto a ocupación de espacios en contraataque. Entonces, bueno, é un equipo que fora a casa estáse mostrando perigoso e está facendo goles. Dos últimos 7 partidos solamente perde un, é dicir que a súa dinámica ahora está sendo boa desde que trocaron de adestrador e, bueno, hai que ter moito cuidado. Filial, que teñen calidade seguro, pero que a contra que se sinten moi seguros tamén. É un final, o mellor, pouco de formación é máis competitivo, teñen xogadores novos. Sí, pero aí tes ti razón, é un equipo competitivo, non un equipo que veña aquí a xogar aberto, a xogar alegremente o ataque, sino que é un equipo que vai a competir, que é un equipo correoso, peleón, que ten dous medios centros pues, prácticamente estancados nesa posición de pivotes para que os equipos non lle faga moito dano ás contras. Entón, bueno, é un equipo ben armado e logo que arriba pues, ten xente de calidade e rápida, non? Como teñen todos os filiais. A clave será, se eles se botan un poquinho atrás, vos iniciar, sobre todo non perder balóns en lugares complicados, imagino. Hombre, eso é fundamental, esa ten que ser unha das nosas premisas. Primeira opción que temos que buscar é o contraataque, porque se podemos facer ataques en 3 pases en 4 non os faremos en 10. E logo, cando os teñamos que facer desde o noso inicio, desde a nosa portería, pois é fundamental non cometer erros en fase de iniciación, en zonas onde nos poden supor pois unha contra perigosa do rival. Vas tendo un 11 máis ou menos definido, dependerá un poquinho o momento de forma de cada un. Hombre, vamos a ver, nas últimas semanas sí que se veu un 11 máis ou menos definido, pudo haber algún cambio en momentos puntuais, pero bueno, apostamos por un 11 nas primeiras jornadas nosas, desde que cambiamos, e a verdade é que o equipo está respondendo bastante ben. Que pasa? Que os que están sin xogar habitualmente, pois tamén están estando ben, e en calquer momento pois pode haber algún cambio, algunha incorporación que se poida entrar no 11, entonces, bueno, penso que o equipo está traballando ben, os que están xogando penso que están dando bo rendimento, e os que están detrás pois están apretando para ter a súa posibilidade. Entonces, bueno, todos están en boas condicións, eu creo, para poder ser de inicio. Cando estás aí na media inglesa, xa comentabas antes, na media inglesa quizás o máis difícil é gañar sempre na casa. Sí, claro, lógicamente, se empatas fora, todo o mundo di, bueno, hai que facer ese punto próximo domingo na casa, agora non nos queda outra, temos que ser capaces de gañar fora, pero agora mesmo o que nos preocupa é o partido sábado, e bueno, sabemos que na casa temos que ser un equipo moi forte, moi sólido, moi consistente para sacar esta situación adiante. Si somos capaces de manter a capacidade que tivemos nos dous últimos partidos na casa, estou convencido de que vamos a ter moitísimas posibilidades de salvarnos. Entonces, bueno, o partido sábado pois para nós ten unha trascendencia importante e, bueno, o equipo está mentalizado en eso. Facer un chamamento tamén a afección, que sepa que para nós este partido pois é fundamental para seguir ganando, para enganchar a un rival máis na pelea. Entonces, bueno, que a afición que últimamente, pois mira, está respostando ben co equipo, pois bueno, todo o seu apoio pois será benvido, non, para o equipo. Notas que os sialeiros máis fieis, eses máis que sialeiros valientes que foron a Somoza, que veñen aquí, comentante algo a ti particularmente? No. Non coincido. Parece que o equipo compite mellor e tal. Vamos a ver, non coincido, home, sí que veso máis alegría. A xente outro día sabendo as circunstancias saiu contenta, animou moitísimo o equipo, está arropando o equipo. Sí que o día que hubo evento aquí no hotel, cando veo o presidente do Deportivo, sí que coincidín con algún aficionado, me falou, moi ben, vamos, que se lo sacamos, está moi ben, tal. Sí que a xente coa que falei sí que me trasladou moito cariño e moito ánimo, e que, bueno, que a sensación que se ve desde fora que é distinta na que se vivía ao mellor hai un mes. Eso é lóxico, pero bueno, temos que ser conscientes de que, bueno, de que non podemos baixar o pé, subir o pé do acelerador, porque senón cometeríamos un erro, non? Entonces temos que seguir apretando todos, club, xogadores, cuerpo técnico e afición, bueno, tratar de levar este barco a un bo porto, non?